Hoy empieza algo que llevamos mucho tiempo queriendo hacer. Somos Santi Díaz, Fran Saucedo y Bryce Chayam. Llevamos mucho tiempo trabajando en crear este podcast. Queremos empezar con alguien cualquiera, sino con alguien muy especial, que tiene un currículum impresionante. Estamos con un poeta, político, escritor, profesor y todo un referente en Galicia. Pero más allá de los títulos queremos conocer a la persona, sus experiencias y esas historias que normalmente no se cuentan. Estamos hoy con Domingo Tabullo Romero. Primer episodio, primer invitado, primera historia. Bienvenidos a Sondo a Sorei. Bienvenido, Domingo. Estamos muy contentos de tenerte aquí. Benvido. Moi agradecido desta invitación e de que puserades en marcha esta iniciativa que é fermosa e que seguro que vai a dar moi bons resultados. Muchas gracias. ¿Cómo estás? Anímicamente neste momento, pois a ver, ben, tranquilo, esperando que as preguntas non sexan excesivamente complexas. E por outra parte, estou pois nunha fase da miña vida que é a xubilación, que collín pois fai 3 anos, creo recordar, e que, bueno, todavía estou descubrindo o que significa todo isto de estar nesta fase vital tan complexa que como é a xubilación por moitas cousas emocionais e demais, non? E por romper unha actividade como foi a de estar neste centro pois máis de 30 e tantos anos, que, bueno, formou unha parte fundamental da miña vida. Antes de empezar con las preguntas, tenemos un apartado para ser de la infancia. Domingo, ¿tuviste una buena infancia? Pois sí, eu tuve unha infancia moi feliz. A miña infancia transcurriu, nacín en Pontevedra, pero desde moi poucos anos marchamos para Marín. En Marín, meu pai estaba na Escola Naval Militar en Marín. Entonces, pois, é cando se construíron as barriadas militares e pasamos a vivir ali nunha destas barriadas militares en Marín. E Marín transcurriu toda a miña infancia. Bueno, digamos que ata que me instalei en Cambados despois por matrimonio, que a miña muller é daqui, pois Marín foi a miña referencia fundamental, non? E a miña infancia foi absolutamente feliz, como eran un pouco as infancias comuns os que temos un pouco a miña idade, non? Vivíamos de outra maneira, íbamos solos ao colexio, o instituto na miña época empezaba aos 10 anos, collías o bacharelato duraba 6 anos e empezaba aos 10 anos e iba solo ao instituto, cousas que hoxe serían impensables. Non había transporte escolar, non había ninguna desas cousas, non? Pero aproveitabas pois os xogos na rúa, os xogos de pandillas, as playas, bueno, pois a verdad que foi unha infancia feliz. Si se pudiera resumir una palabra, ¿cuál sería? Pois tranquilidade e outra palabra que engado, responsabilidade. Porque a medida que ibas un pouco medrando, xa ibas plantexando que ibas a facer no futuro e que iba a ser de un no futuro. Non había todos eses sistemas de orientación aos alumnos que existen na actualidade, non? Entonces, tiñas, bueno, que será da miña vida despois? Sí. ¿Hay alguna travesura ou anécdota? A ver, eu era un rapaz moi tranquilo, moi serio. Eu era o maior de 7 irmáns, entonces era esas cousas que te marcaban sempre os pais, que eras ti, tes que ser o exemplo para os teus irmáns, e sempre fui unha persona responsable que procurei facer ese tipo de cousas. Non recordo así algún tipo de travesura especial quero decir que fora grave de nada. Recordo, a única cousa así que recordo especialmente é como nun día na praia a un dos meus irmáns pequenos que veía, estábamos bañándonos, e veía que facía unhas cousas raras e que collino, se estaba fundindo, e collino polos pelos e saqueino para a orilla, pero tampouco era consciente de que se estaba afogando. Se veía que facía cousas raras e collino polos pelos e trouxe para cá. É o que recordo así como un feito especial, non? Así na miña vida. ¿Cómo eras de pequeño? ¿Tranquilo, movido, curioso? Tranquilo e curioso. Eu era unha persona, ademais,
que tiña moitísimo gusto por ler, leía, e sobre todo en vacacións, sentábamos ali no balcón, mentras outros facían outro tipo de cousas, leía moitos libros, sacaba moitos libros da biblioteca e leíamos moito, non? Meus irmáns tamén, pero eu quizás, pois algo máis. E despois tamén lembro que facíamos moitísimo deporte na rúa, o sea, ali había pistas para poder xogar, había un campo de fútbol na barriada, entonces ali os partidos duraban horas e horas e horas, eliminando equipos, non? E facías cousas desas así. Xa digo, foi unha infancia feliz. ¿Cuál fue tu libro favorito? Bueno, eu naquela época os libros que especialmente me motivaban eran todos os relacionados cos libros de aventuras, os de Julio Verne. Foi un descubrimento máxico ese tipo de cousas. Meus pais compraronos toda unha colección que se chamaban Clásicos Juveniles, donde combinaban o que era o texto do libro con ilustracións. E habían todos os clásicos, pois os Tres Mosqueteros, ademais do que eran os libros de Julio Verne, non? E todo ese tipo de libros a min marcoume moito. Foron libros que me marcaron especialmente. ¿Qué es algo que te dijeron en casa y que aún recuerdas al día de hoy? O da responsabilidade. Sempre foi unha cousa que me marcou moito e que incluso a día de hoxe me guía e me marca, non? Dicir, bueno, hai que ser responsable nas cousas, hai que intentar non facer dano a ninguén e intentar facer as cousas o mellor posible para todos, non? Eso sí. Si pudieras volver a un día de tu infancia, ¿a cuál sería? A un lugar de mi infancia. ¿Algún momento? Algún momento. Algún momento. Pois quizás cando entrei no instituto por primeira vez. Xa digo, o que dixen antes, non tiñamos 10 anos, o bacharelato aquel era distinto de hoxe. E pasabas de unha escola primaria, que nesa escola primaria estábamos todos xuntos desde parvulitos hasta cuarto de primaria, non? E a partir de aí pasas ao bacharelato, onde tiñas que ir en fila, onde tratabas de don os profesores, onde tiñas que levantarte cando entraban en clase, ese tipo de cousas, esa estructura, non? Pois marcou unha etapa diferente na miña vida. Non é que asinale como que fora mellor que outros ou peor, pero sí que recordo con unha especial influencia, non? A sensación de ser maior aos 10 anos. Vale, te vamos conociendo un poco más de pequeño, vamos a avanzar un poco más en la línea temporal, vamos a ir con el bloque de la juventud. Cuando eres adolescente, ¿qué era lo que más te motivaba o te hacía ilusión en la vida? Pois a min o que máis ilusión me facía era compartir o tempo coas persoas que coa pandilla, cos amigos, non, cos meus irmáns, cos que facíamos moitos plans e moitas cousas. E despois o que me motivaba era estar convencido de que iba a facer despois, que iba a estudiar, que era a carreira que iba a seguir, logo como iba a construir a miña vida, non? Porque, tiña a sensación de que non era algo tan doado de conseguir. ¿Te gustaba ser profesor desde pequeño? Pois sí, chamábame a atención. O que pasa que eu tiña varias cousas, varias liñas. A ver, eu vivía nese mundo que decíamos en Marín, na Escola Naval, entonces pois tiña influencia tamén do mundo militar. Entonces, pois non descartaba pois presentarme ás oposicións para ser oficial da Marina. Entonces, eso por unha parte. Gustaríame tamén naquel momento ter feito periodismo, que pasa que para facer periodismo tiñas que ir a Madrid ou Barcelona, non había outras opcións. E claro, era caro, era complicado. E despois estaba o de historia, especialmente historia da arte, que era o que realmente tamén gustaba moito, non tiña especial interés por ese tipo de materias, que o que finalmente acabei facendo. Pero tamén tive unha experiencia militar, pero bueno. ¿Y había alguien que te motivaba a seguir adelante siempre? ¿Alguien que te inspiraba? Aquí os que inspiraban sempre eran meus pais. Meus pais sempre
tiveron claro que todos os seus fillos, todos nós, pois tivéramos formación, que traballáramos duro para poder sacar e que a mellor herencia que te podían deixar era unha carreira para que ti puideras mellorar na vida. Era a época esta na que se consideraba realmente que a educación era un ascensor social. Era o elemento que te permitía pasar, pois, da normalidade pois a postos que normalmente non poderías acadar se non tiveras ese tipo de formación, non? E afortunadamente pois todos os meus irmáns pois acabamos facendo estudios universitarios. Si volvieras a tu yo de joven, ¿qué consejo le darías? A mi yo de joven pois que ao mellor podía ser un pouco máis, digamos, desprenderme un pouco desa carga de responsabilidade que sempre levaba eu sobre os meus ombros, non? Isto de ter que ser a imaxe e o referente pros meus irmáns e todas estas cousas. Pois ao mellor ser un pouco máis libre nese sentido, non? Un pouco menos rígido en certas cousas. Que ao final, co paso do tempo, vas perdendo esa rigidez, non? Pero bueno. ¿Hiciste algún joven de pequeño? ¿Sí hice? Un hobby. Hobby. Bueno, andábamos moitísimo en bicicleta, era algo que me gustaba especialmente, e a pintura tamén. Empecé a pintar naquela época, despois deixei non moito tempo, e agora volvo pinto tamén. Pero empecé naquela época, gustábame moito, ademais de leer, non? Pero leer xa non o consideraba un hobby, formaba parte da miña formación, non? Vale, vamos entrando en la parte más interesante. ¿Qué pasó después? ¿En qué momento tu historia empezó a tomar forma? ¿Qué significa para ti IES Francisco Asorei? O IES Francisco Asorei significa pois unha parte importantísima da miña vida. Non só polos anos que estiven aquí, sino porque ao final, e xa iredes descubrindo a medida que vos vallades entrando en mundos laborais estables e así, non? A importancia que ten estar nun sitio donde estés a gusto e donde convivas con xente que comparten un mesmo proxecto que ti e donde entre todos poidades construir cousas donde vedes que para a comunidade educativa, para o conxunto da xente, para tamén, en moitos casos, para a sociedade cambadesa, foi referente, foi importante. Entonces, nese sentido, a Asorei foi fundamental na miña vida. Foi fundamental por moitas cousas. Primeiro porque tuvemos que buscarlle un nome, era eu o director naquel momento. Eu cheguei aquí no ano 91, 1991, o centro abriuse en 1990. En 1990 ábrese con un grupo de profesores que veñen en comisión de servicios para empezar, botar a andar o centro. E xa no 91 chegamos aquí 12 personas con destino definitivo. E bueno, por H ou por B, pois dixeron que eu era o director, outro vice, outro secretario, non sei que, bueno, e aí botamos a andar. E o primeiro que tivemos que facer era poñerlle nome, non? Entonces eu fixen a proposta de que fora Francisco Asorei. Teño formación en arte, a miña formación, descubrín a Asorei na universidade co profesor Otero Túñez, que era un dos grandes biógrafos da Asorei. E cando tiven esa oportunidade dixen, bueno, o nome que ven para este centro é Francisco Asorei. E así foi, non? E a partir de aí, pois pasamos 30, non sei cantos anos, pois de camiños xuntos con moita xente que axudaron a facer deste centro un centro referente en moitas cousas, non? ¿Cuál ha sido uno de esos momentos que te hicieron decir, menos mal que seguí este camino? A ver, a min a educación sempre me gustou. A min ensinar e implicarme nos procesos estos de ensino-aprendizaxe, axudar a xente a que avanzara, a darlle ánimos a aqueles pois, que veían algún tipo de dificultad engadida nestas cousas, pois sempre me gustou. Pois eu despois que estive un tempo en vida política, digamos que para min, cando combinaba o que era a vida política coa educación, pois para min a educación era sempre un refuxio, non? O sea, que de alguna maneira, se tivera que decir menos mal que existe a educación e que estou aquí neste centro traballando e demais, pois precisamente me supoño que en algún momento destos duros da vida política. ¿Has tenido algún reto grande en tu vida que ahora recuerdas con orgullo?
A nivel educativo, bueno, a nivel educativo, pois todas aquelas persoas que lograches que saíran adiante a pesar de limitacións e problemas, non, que a veces se plantexaban. Entonces, nese sentido, sí. E tamén, pois, cando vas... cando nace este centro no ano 91, evidentemente, este centro ten un reto frente a outros centros que xa estaban establecidos e xa tiñan unha existencia de anos, non? Entonces, había que botalo a andar e había que darlle contido, había que crearlle un nome e que un nome fora referente para a sociedade e que fora un centro atractivo para que o alumnado viñera se sentir a gusto, non? Entonces, nese sentido, eu creo que quizá les iría este feito, non, o de intentar poñer ao Asorei pois, nun lugar referencial en Cambados e na comarca. ¿Qué es lo más bonito que te ha pasado en todos estos años? Pois o máis bonito de todos estos anos é crear un grupo humano que aquí que compartimos moitísimas cousas, compañeiros que foron para outros centros pero que seguimos estando en contacto e que compartimos pois, bueno, pois, cousas positivas e negativas que nos van pasando na vida, o recoñecemento de moita xente, de moitas persoas en Cambados que te encontran pola calle, que te comentan cousas e que te falan con cariño, non? Con alumnos que me encontro en todos os sitios pues, traballando nos máis diversos lugares e cando ven alguén a arreglar non sei que a casa ven un que foi alumno. E bueno, a verdad que vivo con cariño, non? Pues todas esas experiencias. Y a nivel personal, ¿qué crees que te define hoy en día? Eu creo que quizás a experiencia o que tive moitas vidas, por decirlo así, non? Eu fui un oficial de Infantería de Marina, fui un profesor, sigo escribindo, estiven en política, fui un diputado, entonces, bueno, pois quizás o de ter un certo bagaxe e ter chegado a certas cotas que ao mellor que son difícil, é difícil chegar, que ao mellor moita xente pois non pode chegar, pero valora, non? Que ti estiveras neses mundos. Entón, nese sentido, quizás eso, a experiencia acumulada en todos esos campos. Si tuvieras que elegir un recuerdo que te acompañe siempre, ¿cuál sería? Pois mira, quizá primeiro o día que aprobei as oposicións. Eu estaba na Marina, entrei daquela, había que facer o servicio militar, pero había unha forma que era o de milicias universitarias. Entonces, cando aprobei segundo de carreira, fun a Madrid, fixen os exames estos para milicias da Marina, para a Escola Naval Militar, aprobei e, cando rematei a carreira, ingresei na Escola Naval. Fun alférez, fun teniente, cando estaba clasificado para capitán, pois ocurríseme presentar as oposicións, preparei nas 2 anos, as oposicións de historia. Presenteime e aprobei, entonces pedín a baixa na Marina e incorporeime a educación. Entonces, ese feito que cambia a miña vida en moitísimas cousas, non? Pois ese feito, comparado co mundo militar, estar no mundo educativo, pois dache liberdade, bueno, dache un ámbito moi diferente ao que estaba acostumado a facer. Entonces, ese feito vai-me acompañar toda a vida. E a outra, cando salín elexido diputado, porque, a ver, Cambados é un sitio pequeno, e dentro dunha agrupación pequena que ti vayas formando parte dunha lista electoral de toda a provincia de Pontevedra, e que salgas elexido diputado, pois, bueno, ten o seu aquel, que din os clásicos, non? Entonces, o feito de salir elexido diputado cando entrei no Congreso por primeira vez, tamén é algo que me vai acompañar sempre. ¿Has cumplido todos tus logros que te has propuesto? A ver, nunca cumples todo o que te propós. Tampouco me queixo do conseguido. O único que a ver, estou así un pouquiño e intento resolvelo, teño que escribir máis e teño que facer máis cousas a nivel literario, non?
estou un pouco por unha serie de acontecementos na miña vida, pois hai cousas que van máis lentas. E teño que volver a facer poesía, teño que volver a facer, que estou facendo en realidade, pero bueno, a insistir un pouco máis en poder publicar poesía e narrativa, ¿no? Vale, vamos a ponernos un poco más curiosos en la forma de ver tu vida. ¿Eres más de improvisar o de planearlo todo? Máis de planificar. ¿Siempre ha sido así? ¿Desde pequeño? Quizá desde pequeno era máis de improvisar, máis de planificar, despois a medida que foi pasando o tempo xa vai equilibrándose un pouco a balanza, pero eu diría que en xeral planifico máis que improviso. Vale. ¿Cuál es tu habilidad que muy poca gente sabe? Habilidade? Pois que a xente non sabe, pois a verdade é que non sei, quizá que son conciliador, e que busco acordo, e que gústame que a xente pois se sinta a gusto, que non haxa problemas entre os que compartimos pois un espacio, unha pandilla, unha reunión, o que sexa, non? ¿Qué te gustaría que la gente recordara de ti dentro de muchos años? Bueno, ves, eso é algo que non pensei nunca, pero supoño que fun unha persoa pois preocupada polo seu entorno, comprometida coa súa sociedade, co seu povo, e que intentou facer as cousas o mellor posible. Vale. ¿Crees que es importante que en la ESO se debería tener una asignatura relacionada con la comunicación? Importantísimo. Comunicar é unha das cousas máis importantes porque moitas veces non somos capaces de expresar, non somos capaces de sintetizar, non somos capaces de elexir aquilo que é fundamental que queremos que os demais coñezan de nós ou transmitir aquilo que é importante pois, dun tema ou de calquer tipo de problema, ¿no? Entonces, a comunicación é algo que considero fundamental. E debería, claro que sí, haber unha asignatura e que se potencie moito máis. ¿Y en todo lo que llevas de vida has tenido miedo de equivocarte? Montóns de veces. Sempre que tomas decisións, xa sabes que elexir algo é desbotar outras posibles opcións. Entonces, eso sempre condiciona de alguna maneira e sempre, de alguna maneira, hai un run, hai que, bueno, acertaría cando tomo esta decisión, sería mellor ter optado por outra vía, pero, bueno, a vida é así. Cando hai que decidir, se acertas, pois ben, e se non acertas, pois haberá que rectificar para a próxima, ¿no? Vamos a entrar a este tema. Sí, el tema de cuando se escucha, la gente sale corriendo en la cena. La política. Cuando empezaste en la política, ¿por qué? ¿Por qué decidiste entrar? Pois, a ver, eu entrei en política aquí, en política local, entrei no ano 1991, foi a primeira vez que entrei nunha lista nas municipais, e que ademais eu iba de apoio nesa lista, é dicir, eu iba de número 6, creo recordar. Entrei, pois, porque tiña convicción naquel momento de que podía axudar a cambiar as cousas no povo e demais. Entonces entrei aí de número 6. E despois hubo unha serie de acontecementos nesa candidatura que obrigou a que asumira o número 1. Casi, pois non sei, un ano despois ou algo así. E a partir dese momento, pois, continuei pois, traballando. Primeiro, eu entrei nun partido aquí, que era o Partido Socialista, onde levaba anos pois, bastante baixo, con moi pouca militancia e con moi pouco voto. Foi perdendo voto porque o Partido Popular dominaba naquel momento o Bloque Nacionalista Galego era o que gobernaba, o Partido Popular era a oposición fortísima e claro, polarizado entre esos dous, pois quedaba o PSOE aí pois moi debilitado. E bueno, eu estou moi satisfeito de que durante unha serie de anos, aínda que pois, non cheguei a gobernar, pois estivemos moi cerca na última das oportunidades, non? Pasamos de ter algo así como 450 votos
a prácticamente 2.500 votos. Entonces todo eso foi unha evolución importante. E co hándicap ese que te decían sempre que ti non eras de aquí. Entonces, bueno. ¿Tuviste algún familiar que fuera político antes que tú? A ver, político exactamente non, pero meu avó, por parte de pai, que eran do Bierzo, foi nunha época, durante un tempo, alcalde do seu pobo. Era un pobo pequeniño, pero era cando na época donde os alcaldes os designaban. Non é que te presentaras políticamente en eleccións ni nada de nada, non? Pero bueno, foi unha experiencia así transitoria. Non, políticamente non tiven familiares que foran políticos como tal, non? ¿Qué fue lo que te hizo decir, va, me meto a la política? De todas formas, ¿qué puede pasar? Bueno, non dixen eso exactamente, pero aquela foi unha época, os anos 90, dende o 82, que entrou o Partido Socialista con Felipe González. Foi unha época da transición, pois, donde empezaron a cambiarse moitísimas cousas e donde te das conta de que esos cambios, ti participabas desos cambios, estabas de acordo cos cambios que se facían. Entonces colaboras, entramos un pouco a colaborar pois para que eso seguira adiante. Eu naquel momento estaba en Ribeira, nun centro en Ribeira, donde había moita actividade política, e donde un dos profesores de historia era alcalde de Ribeira, despois foi diputado no Parlamento Galego, outro era de PSDG, Esquerda Galega, que era Suso de Toro, o famoso escritor, era profesor de galego, outro era alcalde de Izquierda Unida en Lugo, Carlos da Fonte, outro histórico. Bueno, despois estaba Suso, un que tamén tiña cargos en Izquierda Unida. Bueno, en fin, e eu. Estaban todos esos eu. E claro, digamos que toda esa tamén foi un elemento de motivación. E as charlas, as tertulias, cada vez que había encontros, sempre estaban vinculados á actividade política, non? E a partir de aí, pois, vas pouco a pouco entrando, sabendo que podes aportar cousas, non? E, bueno, e así foi. Seamos sinceros, la política tiene fama de ser un caos, pero desde un punto de dentro, ¿qué dijiste que mola, que está bien? A política mola, sí señor. A política é algo fundamental, porque se non existira a política, existiría alguén que viría a impoñer cousas donde os demais non poderíamos opinar. Entonces, evidentemente, a política é fundamental. Que hai cousas mellorables, por suposto, pero todas as cousas mellorables forman parte da realidade na que vivimos, da sociedade. Evidentemente, a sociedade na que estamos nos agora non é a mesma sociedade de fai 40 anos ni 30 anos. Hai cousas distintas, se aposta por outros temas, hai outros intereses e hai outra forma de vivir. Entonces, a política é algo que debe existir sempre, mellorando todo aquilo que haxa que mellorar, tendo sistemas de control contra a corrupción, favorecendo todo aquilo que ten que ver coa loita contra o machismo, todas esas cousas. Pero é fundamental. ¿Tuviste alguna vez pensado crear algún partido político? Non, nunca. Eu cando encontrei o meu sitio, que políticamente é o Partido Socialista, podo estar máis activo políticamente ou menos activo, pero desde logo non aposto por ningunha outra alternativa. ¿Qué es algo que la gente no se imagine que pasa detrás de las cámaras de la política? Detrás das cámaras da política. Que pasa? Pois, mira, unha das cousas que aprendes pois no Congreso, por exemplo, é que a pesar de que ti, cando hai un medio de comunicación e fanse declaracións moi duras uns contra outros e cousas así, sin embargo, o que a convivencia diaria cos membros dos demais partidos, tomar café con membros de outros partidos, falar de cousas diferentes ao que tes que votar despois, que un vai a votar que sí, outro vai a votar que non, pois eso existe. É dicir, hai unha camaradería diferente, hai unha relación bastante máis humana e hai un trato bastante máis cordial. Eso sí que é real, independentemente do partido político do que se sexa. Bueno, eu cando estuve non existía Vox, entonces tampouco sei nese caso, pero
o resto de partidos políticos, non? Eu estuve no Congreso con José Antonio Labordeta, o famoso cantautor. É unha cosa que te queda así gravada, un personaxe de peso, non? Así, pues, culturalmente e políticamente tamén, non? Bueno, e con moita outra xente, bueno, pues, con Alfonso Guerra e con todos estos, pero bueno, hai o de Labordeta é un personaxe destos que me marcou así especialmente. Y antes de acabar, ¿quieres darnos algún consejo de cómo seguir? De como seguir o do podcast. O podcast hai que seguilo como está porque é perfecto. E consellos para seguir, bueno, eu creo que unha cosa que non se debe perder nunca é a curiosidade. E non se debe decir nunca eso de isto é imposible, non se pode facer. Todo é posible, todo hai que buscarlle o acomodo, hai que poder apostar por cousas novas. Hai que, por exemplo, os da nosa xeración temos un certo temor a inteligencia artificial. E temos de temor a inteligencia artificial porque hasta agora movíamonos en escenarios donde todo eran certezas. As cousas pasaban, eran o que é blanco, o que é negro, 2 más 2 son 2 más 2. Pero ahora de repente estás atendendo a algo que resulta que despois, 4 días despois, te enteras que non era verdad, que era unha mentaxe, e ti estás vendo ao tío ali que parece, pues, calquera, un actor, un político, un presidente de calquer cousa, dicindo unhas cousas extrañísimas, e resulta que non era verdad. Entonces, ese mundillo, esa inteligencia artificial que veu para quedarse, que realmente vai a marcar o futuro, pois todo o que se poida facer para diferenciar o auténtico do falso, ese tipo de cousas creo que son importantes que poidamos facelas. Porque o que decía antes, os da nosa xeración, eu teño 66 anos, pois digamos que nos dá un certo temor, non? Porque non sabemos ben a que atenernos, se son certas esas cousas ou non son certas. Polo demais, a vida sempre foi un pouco da mesma maneira, non? Hai que formarse, hai que aprender, hai que consolidar e logo hai que abrir camiños. Cada un pode apostar por un camiño diverso e diferente, sobre todo eso, sin perder nunca a curiosidade por aprender. Ao final, aprender é ter curiosidade polas cousas, non? Decía un profesor que tive en eu que a xente di eso de eureka cando consigues algo, non? Eureka, o famoso grito aquel. E decía que non é ese o grito, sino que o punto importante de toda aprendizaxe é cando alguén se dá conta de algo e di, que curioso, mira que cousa acaba de pasar, que curioso. Eso é o punto que empeza a facer unha especie de explosión controlada para poder conseguir explicar algo que non estaba explicado con anterioridade, non? Entonces, pues, apostar por eso, pola continuidade, por seguir, por innovar e por non rendirse nunca. Vale, pues muchas gracias. Hasta aquí nuestra charla con Domingo Tabullo Romero. Ha sido un recorrido por momentos, ideas y vivencias que nos recuerdan que detrás de cada trayectoria hay esfuerzo, decisiones y mucha historia. Gracias por compartir con nosotros su tiempo, su visión y estas anécdotas que nos ha hecho sonreír y pensar. A quienes nos escuchan, gracias por acompañarnos en este primer episodio. Y si os ha inspirado tanto como a nosotros, atento a lo que viene. Esto acaba de empezar. Nos vemos en el próximo capítulo. Hasta la próxima. Pois eu solamente decirvos moitas gracias. Gracias pola honra e pola responsabilidade de abrir este Sonda Sorei podcast. Tremendamente orgulloso de volver a casa, que volver ao Sorei é sempre como volver a casa. Gracias.